O Concello de Cambados comeza a prepararse para a chegada do Nadal. A vila presenta unha programación ampla marcada polo aforro enerxético. O Concello ampliará o alumeado, pero tomará medidas para reducir o gasto. O acendido do alumeado de Nadal, que este ano vais a facer o día 1 de decembro, ás 7 da tarde, retrasámoslo uns días ao mes de decembro polo aforro enerxético, e tamén durante o alumeado nas horas de madrugada, entre as 2 da mañán e as 6 da mañán, pois vai tamén estar os preto do 70% do alumeado pois desactivado para non gastar tanto, non consumir tanto en enerxía eléctrica. Caerase da programación a pista de xeo, precisamente polo aforro enerxético. A pesar diso, o Concello ampliará as instalacións cunha ampla oferta de decorados. Como outros anos se instala tamén a aldea de Nadal, se vai presentar a inaugurar ese xoves ás 7 da tarde a aldea de Nadal, tamén vai haber, como outros anos, os teitos de luces, vai haber distintas ambientacións, vai haber estar o reno, o paquete de regalo, o que si vai haber unhas pequenas variacións, o paquete de regalo que se poñía outros anos no Paseo da Calzada, este ano vai se poñer aquí na Praza de Fefiñáns, e na Praza do Concello pois vamos a sustituílo por unha bola de Nadal xigante, vaise decorar tamén o árbol de Nadal que hai, o abeto que hai na Praza do Concello, en total son preto de 14 árboles de luz que se van a instalar tanto no Concello como nas parroquias. A programación tamén inclúe numerosas actividades en todas as parroquias. Pero sí que vai haber numerosas actividades prácticamente todos os días do Nadal, tanto no centro de Cambados como nas parroquias. Estamos a falar de obradoiros, de manualidades, de maxia, estamos a falar de concertos, en fin, un sinfín de actividades que comezan o día 1 de decembro e rematarán pois o día 8 de xaneiro, onde tamén haberá concerto no Auditorio de Xuventude. Toda esta programación está pensada para animar a veciñanza e axudar os negocios da vila a aumentar as súas vendas. O día do acendido das luces terá lugar unha recollida de xoguetes solidaria e se repartirá chocolate entre os asistentes. Isto faise grazas á colaboración da Caixa. Por un lado es el convenio más hacia los comerciantes de Cambados y demás, a través de los productos financieros que tenemos y demás, y por otro lado es lo que es la ayuda de obra social, en este caso para colaborar con la chocolatada el día 1. Ese mesmo día será cando se inaugure a aldea de Nadal, un decorado que este ano estará dedicado á xente do mar, cunha representación da Torre de San Sadurniño e diferentes dornas. Tamén haberá un espazo para os máis pequenos e un fotocall.